Valores a Meaño porque está empezando a poxa de San Bieito. Comezou xa, Raquel, contanos. Xa comezou xa dúas parexas de galos vendidas e vamos coa terceira. Tino, estes galos boísimos. Buenísimos todos. Aquí todos son buenísimos nas poxas. Do país. Do país todos, aquí todo o país. E todos pasan de 20 kilos dunha parexa. Levamos dous vendidos xa, recaudado, como valora? Bueno, valorar podía ser un pouco mellor, pero bueno, se é así, ten que ser así, depende como este o mercado. O mercado está así, hai que venderlo así. Arráncate aí a ver si estes lle damos sorte na televisión de Galicia e se venden cun prezo ben alto. 30! 40! Vamos a escoitar un pouquiño, que isto é maravilloso, compañero. 45! 50! Se vos parece, compañeiros, mentras andan eles nos 50, 51 e tal, voume acercar, isto vai a ser un atraco, el non sabe que vou onde el. Onde a persoa que comprou os 4 galos anteriores, a mesmiña. Ai, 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 que se me esconde. Ven para acá, ven para acá, ven para acá, compañeiro, como non? Ai, de verdade, mirade, os están aquí, pobriños xa. Resulta que xa están agardando para montar o galiñeiro. Estes 4 foron os primeiro vendidos. Non sei se vos trouxestes petos no carto. Non, ni un peso. Oi, petos no carto. Cartos no peto, como estou da cabeza? Non teño ni un peso. Nin un peso. É bueno comer, que me vai tú vas a aproveitar do amigo. Home. Tú mira, hai que ser listos aquí, a ver. Vinde, que se xa se venderon. Vamos para lá. Vinde correndo. Este é unha diversión ou unha guerreira, porque claro, vemos dun lado para o outro. Ui, moi boas, Raquel, cabaleiro. que queremos poxarnos tamén dende aquí. Estos salen, bueno, son bonitos como a ti, pero bueno, salen Canto houbo que deixar aquí? 56 euros. Bueno, hombre, 56 euros. E estos que van, para a cazola ou para jaliñeiro? Eu gustame botales un pouquiño que coman para non matalos xa no outro día. Ainda lle vas dar un cariño, men. Cariño máis. Que vai indo. Fixadevos, é que aquí non só hai galos. Que se está probando? Un gañiño. Pero Vaya. aquí hai que subirlle o prezo, Tino. Hombre, te creo eu que sí. Isto non é o mismo. Isto non pode ser como os galos, que esta é outra carne. Porque aquí, nun principio eran galos, pero ahora xa hai de todo. Ahora xa hai isto, ainda vai vir moitas cousas máis, É diferente. Sí, conexos, moitas cousas. Raquel, poxamos por él para ver se o fichamos para Galo Bonito. Poxamos. Claro, a ver se o traemos para o noso concurso de Año Bonito. Polo pinganillo e eu poxo, pero eu aquí non levo un duro, La outra que vai para a mesa secretaria. Pero temos aí si aquí que é un home de cartos. Eu paxala non quero máis, xa me estou quitando. Xa me quedan 4 ocas e 4 quicos e non quero máis. Mira, ti, Fran? 70, bueno, non vai caro, 70. Se eu teño na casa 8 ou así xa. Como vai a poxa? 75. 75. 76. 78. E que xa ahora xa vai baixando o nivel. Vale, meter ali, vais comer tú, non sei, 80 euros. Ah, pois mira, 80. A ver, Isi, poxa algo. Ahora afloxaste, non me decides que poxo. A ver, 75, dixeron xa. Os 90 euros está... 85 Claro, os 90 euros. No, dixeron por aí, penso. 90, veis? 90, Xa escoitamos. Estamos quedando sen orzamento. Xa pasamos ás 30 cifras. 100 ás dúas. A ver. Raquel, traeo pro Año A verdade Bonito. que para Año Bonito daba. Claro. Daba, É a ben verdade que bonito. daba, pero... 106, leva. Eu non vos vou mentir. 107. Tanto en efectivo, ya non trouxe nada. Pobriño, que Ai, bonito mira, é. que cariño, que precioso. Ah, ten unha Oye, borexiña. Sabe de quen é? Porque hoxe Gañaba o noso estiven concurso. coñecendo Está tranquilinho, está cariñoso. fregueses que traían estas ofrendas. E claro, eles decían que moitas veces custaba lle desprenderse destes animais, pero que había que cumprir co santo, porque o santo coidaba os moito. Mira que mansiño, sí. Casi nos dá a patiña e todo, é cousa bonita. É bonito. Xa ten dono, Raquel. A ver. Que non gañou? Aquí temos... Ai, pobre, xa me vai dicindo que non de lonxe. Vos mirad, é que os fregueses o carto soltan, pero despois na tele non queren levar o protagonismo. Non justa. Ai, Dios mío, pero bueno, o santo é bo, e merece todo. Esta é unha ofrenda que eu fago todos os anos. Eu traigo, eu levo. O sea, que o año é teu? Sí. Pois mira, é bonito, porque así non se desprende del. No. Como se chama o año? Este, Rogelio. Ai, Rogelio, mira que maravilla. Mándanos un Rogelio no concurso Nós de temos un Año concurso Bonito. que é Año Bonito, o año máis bonito de toda Galicia. Nós creemos que debería ser un dos candidatos. Mira que meu sogro cría que o mando, Pois imos falando agora nada, nun anaquiño, seguimos
E claro, seguimos coa poxa, falamos agora, vai pajar, claro, se non paja, isto non se leva. Pero mirade que bonito, ela trae a ofrenda e ela é a que despois paga para deixarlle eses cartiños ao santo. A verdade é que aquí outra cousa non, pero devoción hai moita, é unha tarde ben entretida. Así que eu sigo aquí, e se queredes despois sigo vos contando. Que vos parece? Ide facendo un apañiño entre todos. Veña, Collei cartos. malo será Para que non amañemos, que non podamos facer algo nesa poxa. Ata logo, Raquel. Ata máis tarde. Marcial, hai que ir pasando jorra, Sí. Sí, A ver, entre canto, todos. sí. Eu creo que entre Sí, todos facemos un petiño. podíamos traer ese año bonito. Estas Ademais, subastas- está en prezo, andan aí nos 100 euros. Estas subastas son maravillosas. 90 Eu euros. subastei unha vez unha, que vou contar unha letra rapidísima, aquí en Negreira, que lle mando un bico, e Xalmí, se queremos, nós pagamos, o que nos copan, vale. E yo, perfecto, e nós imos subastar uns polos, e ti tes que subastalos, a ver canto tal. Entón, eu empecé a subastar, bueno, 20 euros, 30 tal, vale, adjudicado, e facía máis xente. Eu estaba unha chica ali que facía da azafata, e tal, con pula jarrada así polas pernas, e faime. E eu, que quere decir eso? E di ela, eso é que o tes que volver a subastar. Eu, por qué? No, porque dan os cartos para o santo, pero volven a subastar que non queren. Houbo polos que subastei 30 veces. 4 horas quedei sin voz. E dixeu, comprad os polos e non levade, se levo eu para a miña casa para o Non che compensou, Cala a boca, 4 horas salía xente xa con... Ai, con a gana de comer, Qué barbaridade. Esa é unha miña Bueno, vida. neste caso, lembrar que esa poxa aí en Lérez que se está facendo en Lores, perdón, en Lores, en Meaño. Que se está facendo con moita alegría porque había moitas ganas de que se celebrase porque no inverno foi suspendida pola gripe aviaria. Agora que xa está superado ese trance, afortunadamente, aí están de poxa. Imos agora con outra polémica.